¡No, no, no! ¡Deslocalización! ¡Despedidos! ¡Transmisión! ¡Despedidos! ¡Transmisión! Estamos aquí concentrados porque en esta empresa, dende o último ano, fixeron máis de 300 despedimentos. Os despedimentos se producen por fin de obras, de campañas que marchan, sobre todo para Sudamérica. Esta empresa ten centros de chamadas en Chile e o que está facendo desviar as chamadas a esos centros de traballo, impedindo que as chamadas entren neste centro. E así xustifican o artigo 17 do convenio, que é polo motivo polo que o fan os despedimentos, xustificando que baixa o volumen de chamadas. Pero realmente o que están a facer é desviarlas para outros centros de traballo. Desas maneiras, a man de obra, como é máis barata, poden ampliar os beneficios da empresa. O que pasa é que desa maneira fan que aquí se perda o traballo. É posible que en pouco tempo se peche un dos centros de traballo daqui de Vigo, xa que se ve reducida a plantilla, podíamos entrar todos nun centro. E posiblemente tamén en pouco tempo perdamos unha das campañas máis grandes que temos, que Orange. No último ano, en maio do ano pasado éramos 1.100 traballadores e agora a plantilla chega a 700 aproximadamente, unha pérdida de máis de 300 postos de traballo. Non nos vaciles, o chollo vai pa Chile. Non nos vaciles, o chollo vai pa Chile. Non nos vaciles, o chollo vai pa Chile. A CIGA ten pensado seguir facendo mobilizacións, faremos concentracións, faremos paros tamén, intentando que os compañeiros nos apoyen. Tamén faremos mobilizacións por causa do convenio. Neste momento o convenio leva máis de 15 meses paralizado porque a patronal negase a firmar o convenio. Tamén un dos motivos é porque queren que o artigo 17 sea modificado. Neste momento o artigo 17 do convenio di que os traballadores de obra poden ser despedidos se o volumen das chamadas baixa. Pero o que quere facer a patronal é que sexan despedidos tamén os indefinidos si hai unha baixada do volumen de chamadas nunha campaña determinada, é dicir, que a xente indefinida que traballe nesa campaña poda ser tamén despedida, unha indemnización de 8 días por ano traballado. Esa é unha causa moi importante pola que temos que loitar e non podemos deixar que eso suceda. Por eso imos a seguir coas movilizacións, imos a seguir cos paros e imos a seguir coa loita para intentar que teñamos un convenio xusto, un convenio digno para todos os traballadores do telemarketing. E, por suposto, loitar para que se paraliza deslocalización e podamos manter os postos de traballo aquí.